A Xunta de Galicia intensificará a campaña de promoción das Illas Atlánticas despois de que a UNESCO notificara que a candidatura autonómica superou todas as eliminatorias, converténdose xa en finalista do proceso para o recoñecemento como Patrimonio da Humanidade. Acaban de notificarnos que pasamos todas as eliminatorias e que estamos xa definitivamente dentro da lista da UNESCO e as Illas Atlánticas, CIES, non só se impuxo a outras candidaturas a nivel nacional, senón que acabamos de confirmar que está seleccionada pola UNESCO para, no momento procesal oportuno, tomar a decisión da declaración de patrimonio da UNESCO a este arquipiélago galego, CIES Illas Atlánticas. Superada a fase de competición interna, a candidatura deberá permanecer un ano na lista indicativa. A partir de entón, a UNESCO procederá a avaliar o expediente para a súa posterior declaración. O presidente da Xunta destacou os efectos positivos que terá lograr esta declaración para toda Galicia, especialmente para os concellos implicados, Ribeira, Vilagarcía, Bueu e Vigo.